nos nos comprometemos, dada a situación que temos, que nos 100 primeiros días do noso goberno, se remitirá ao Parlamento un plan estratégico da economía galega, un plan estratégico donde concretemos que queremos facer, que vamos a facer e que propoñemos facer para parar, para minimizar a crisis e a partir de parar a sangría do desemprego e do paro, volver o crecemento económico. A senda da confianza. ¿Empezamos? O emprego é a obsesión, non hai outra. A obsesión do único goberno e a obsesión do único proxecto económico se chama emprego. Un plan autonómico de emprego para os próximos 5 anos será o noso obxectivo. Amigos, nós nos presentamos cun manifesto. Nos presentamos cun programa e nos presentamos cun contrato. Eu si podo garantir que si decepciono como presidente, si o meu goberno non funciona como esperamos que funcione, si Galicia presenta peores resultados despois de 4 anos, eu non vou a pedir unha segunda oportunidade. Todo puto ano currando como cabrón, hey, non te esquezas pa a declaración. Chejarei a bello esa jubilación por culpa de 4 ratas que chuparon os teus cartos. Demasiadas coincidencias cando me paro a pensar. Eres cada vez máis rico, eu non te vin traballar. O único que queres é sacarte beneficio. Pobre xente humilde que tan só busca un oficio.